Doa, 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 era costureira, a avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, a avó era poeta, a miña avó cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Nin na pobreza nin na riqueza, nin na prosperidade nin na depresión, deixan os humanos de celebrar os ritos fundamentais da vida. O nacemento, a iniciación, a fecundidade ou a mesma morte son momentos que nunca se ven privados da súa correspondente celebración familiar ou colectiva. As formas rituais dependerán das crenzas ou das culturas, pero o doa doa do rito, a celebración, a festa ou o loito son constantes entre nós. Saber como eran os ritos dos nosos devanceiros lévanos a coñecer como era a súa vida. Cando ti vas a casar, pois a víspera de casarte, pois iban a dar unha serenata. E, bueno, e invitabas ali os que che estaban cantando. As bodas sempre se facían, os casamentos, que facíanse nas casas, as festas. Había que habilitar unha sala grande, a veces hasta se tiraban algunhas divisións tabiques, para o momento, para poder facer a boda na casa. Entre a familia dela e a mala familia dela, facían unha comida ás 12, e á noite iban comer á casa do outro. Pois a miña boda foi feita na casa, casualmente, da muller. Foi feita na casa da muller. No meu caso, foi tamén na casa, pero era nunha casa, nun salón grande, porque era unha taberna. Era unha taberna, unha casa grande, unha casa grande, polo tanto, ali había lugar de xella cubillo a toda a xente. Desde aquela, pois, mirábase moito de que xuntar as riquezas unhas con outras, pero non quería que se casara con unha muller pobre, entonces, pois, non lle deixaba casarse con mamá, pero papá, cando lle chegou o momento que se quería casar, pois, casouse igual. E se casar a iglesia, vir, comer e despois, nada máis, os deberes. Eu vestimo con un vestido moi bonito, negro, estaba de luto por miña nai, e fun con un vestido negro, un velo. Os que eran os pudientes, os que podían, de blanco, grandes banquetes, viaje de novios, todo eso. Normalmente si compraban unha roupa boa e tal, pero despois esa usábana para... non había nada de traxe blanco nin puñetas. Iban vestida de negro. Un traxe negro ou un vestido. Un vestido negro, e se iba vestida el de traxe. E o meu marido un traxiño corriente e moliente, non ninguna cousa do outro mundo. Nada, un traxe dos que tiña, seguramente que nin le comprou, xa non me acordo. Non traía o traxe. Fun a facer ali a Rúa Villar, fixéronmo a toda velocidade. Fixeron ali o traxe e foi máis ou menos a actuar que levei. Especial era, que era para casarse, pero era roupa que despois podías usar. Sei que o sombreiro era daquela un típico sombreiro, e os que levaban os regalos levaban unha manta, unha colcha, un juego de toallas, un xogo de toallas, e así unha botella de viño, nada máis. A mellor iba con unha botella de viño. Doa, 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 era costureira, a avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Antes se arreglábase a iglesia, pero todo facía o sancristán.
O sancristán puñía flores e arreglaba a iglesia. Que cheguei tarde tamén, que me berrou o cura. Pois a xente iban todos para ali, para a porta da iglesia, había ali uns sentaderos ali sentábanse, estaban a mirar, e os que viñan de casar, a madriña, que viña de facer de madriña, dáballe caramelos. Y luego venía la novia. La novia era la que más expectación tenía. Pues iba para ver, porque si se conocía a persona, más o menos iban a ver, para ver cómo iban vestidas. De sombrero, iban muy elegantes la gente. Además, si era una boda muy buena, pues los otros iban de smoking, la gente, los que iban de padrinos, y el que iba de padrino y el que iba de testigo llevaban un fra. Iban muy bien vestidos y la gente todo eso lo iba mirando, iban contemplando, mira qué bien va y tal. As bodas dos ricos, algunhas eran algo mellor que os probes, levaban algo máis xente. Outras eran máis ou menos. Bueno, entonces llegaban allí, miraban la novia, de arriba abajo, había la ceremonia, oían misa, iban a la sacristía, firmaban todos los testigos y tal. Era pouca xente, non eran as bodas multitudinarias que se fan hoxe, comerciais. Antes era a familia. Tamén os regalos eran unha cousiña breve, pequeniña. Ao mellor regalabanche unha botella de cuñá, un xogo de café, unha botella de ponche. Bueno, as bodas, aquel entonces eran de toda a noite, a maioría delas. Eran a base de carne, a máis carne. O banquete da boda facían unha sopa, o que tiña un cabrito, que daquela había ovellas nas casas. Mataba un cabrito, un cordero ou así, e guisaba, e algo de dulce, biscachón e café, e esa era a boda. Había sopa, cocido, e despois carne e o polo arreglado, e despois ainda xa había brazo de gitano, que xa facía a cociñeira, que era unha cociñeira veciña nosa tamén. Eu casei no mes de xulio. Era festa ali. Fomos comer á miña casa. Comer ás 12. A miña boda foi moi pequena, moi pequena. Na casa de miña sogra, aqueles familiares, o padriño, a madriña, aqueles familiares máis tal, que serían unhas 30 personas ou 40 habías. E despois á noite fomos cenar á casa deles. Ou un gaiteiro ou algo de música, ese non, pandereta e baile hasta por mañán, toda a noite. E vino un acordeón, un tocadisco desos, e hicimos la boda. Pero dicía mi madre que fue la boda más bonita de todos. Doa, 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 costureira, oa, oa, traballaban na leira, doa, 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 doa. Todos lle daban algo, os que iban á boda dabanlle algo, pero dabanlle algo, un regaláballe un bizcochón, outro unha botella. Quero lle dicir que non había regalos de cartos, nin de roupas, nin de nada. Un padriño de bautismo regaloume un sombreiro. E tiña que pagar a boda. A máis regalarme un sombreiro a min, que se levaba o sombreiro daquela. E a boda, o cura como era tan amigo non lle cobrou nada. Fotos? Sí, eu fixenas, pero foron a fazer á Coruña. Que a boda non foi ningún fotógrafo, nin iban por ali. Ai, o que gastamos non sei que pagou no miña nai. Non podo nin dicilo que nunca me dixo o que costara, nin... As fotografías na Coruña costaron 30 duros. Un fotógrafo blanco. E ás 4:15 da tarde collímos o Celta para Vigo para a luna de miel. Unha semana para Vigo. A Madrid. No talgo das 4. Collemos un taxis, viñamos dormir a Santiago, outro día de Santiago collemos Castromil a Coruña, de Coruña collemos outro Castromil e a Vigo,
E de Vigo collemos outro Castromil e a Santiago en 3 días estaba o recorrido feito. Non había luna de miña ningún. Nada. E por outro día a traballar. Se me descoido. Os bautizos, dun outro día que nacía o crío, xa había que vir bautizar e Compraban unha mantiña para enrollar e ala e levaban á iglesia. Era un bautizo así. Pero depois, cando viña, non había festa. Cada un iba para a súa casa. E despois, cando o crío tiña 2 meses, e chamaban irse meter á iglesia. A falta dos pais, son os padriños os que quedan interesados en cuidar o rapaz. Viña o cura á porta da iglesia a lerlle ali unhas ceremonias e había que ir hasta o altar, a nai, collendolle a estola ao cura, e ali volvía a ler outra, era como fixo a Virgen a presentación. O compromiso dos padriños era que por domingo de Pascua habíalle que dar o bolo. Cando eu fun a primeira comunión facíamosla todos nun día, pero non iba un vestido de como veu despois, por exemplo. Cando foi a miña filla, que ten agora 42 anos, xa foi de blanco, de roupa larga e tal, pero cando fun eu non había iso. O que facía a primeira comunión tiña que botar un verso. Botarlle un verso á Virgen, non? E non iba a ir así mal aquelado. Eu ainda me recordo do primeiro verso que botei. Aunque yo soy pequeñita y tengo poquita voz, no me canso de decir viva la Madre de Dios.